A cultura é o instrumento máis potente que teñen os povos para poder construir unha sociedade onde mereza a pena vivir. Na Deputación de Pontevedra temos moi claro que a cultura ten que ser un instrumento prioritario de acción política, entendendo a política como a construción desa mellor sociedade. Os Rías Baixas Filmfest, os festivais que se desenvolven na nosa provincia, son unha mostra clarísima do talento e da creatividade desta provincia. E, polo tanto, primeiro, hai que agradecer a todas as productoras, productores, a todas as persoas que os idearon esta capacidade, non, para crear estes festivais. Pero logo nós temos unha sorte que é algo que teñen poucos lugares do planeta. Somos un país transfronteirizo, non? O sur de Galicia e o norte de Portugal teñen unha enorme potencialidade. Dende hai uns anos, non, a Deputación de Pontevedra pois ten unha especial atención, cuidado, escoita de cara aos festivais de cine, que se, bueno, que se reflexou pois nunha convivencia, nun traballo conxunto moi frutífero nestes últimos anos. Bueno, me gustaría tamén agradecelo públicamente. Rías Baixas Film Fest non só debía ser unha marca que nos unise, que está moi ben, que nos une, pero creíamos que tiñamos que ir máis aló, que tiña que ser unha ferramenta de mellora. De mellora tanto para os festivais de cinema, principalmente, pero tamén para as institucións, para todos os entes implicados, non? Eu espero que deste primeiro encontro luso-galaico pois nazan ideas, é dicir, que non se quede na reflexión, que é moi importante, sino que daqui nazan xa ideas que poidamos poñer en marcha, que poidamos construir.